Ola, meus queridos. Son Maruxa e hoxe, desde esta nosa cidade de Vigo aberta ao mar e ás lembranzas da emigración, quero falarvos dunha data moi especial para milleiros de galegos e galegas que un día cruzaron o Atlántico buscando unha vida mellor. Cada 20 de xuño, na Arxentina celébrase o Día da Bandeira. É unha xornada festiva de homenaxe a un dos grandes nomes da historia do país, Manuel Belgrano, o creador da bandeira arxentina, que faleceu precisamente un 20 de xuño do ano 1820. Por iso, desde hai décadas, esa data quedou marcada no calendario como un día de orgullo nacional e de memoria colectiva. Contan que a celebración máis importante ten lugar en Rosario, na provincia de Santa Fe. Alí érguese o impresionante monumento nacional á bandeira, xusto no lugar onde Belgrano izou por primeira vez a enseña celeste e branca ás beiras do río Paraná. Cada ano, milleiros de persoas reúnense para participar nos actos oficiais, acompañados polo presidente da nación, membros das Forzas Armadas, veteranos da Guerra das Malvinas, policías e numerosas organizacións civís. Pero a historia deste monumento tamén ten o seu capítulo propio. Despois de 14 anos de traballos e esforzos, o 20 de xuño de 1957 foi inaugurado oficialmente. Aquel día, a cidade de Rosario vestiu as súas mellores galas para recibir unha celebración que quedaría gravada na memoria de varias xeracións. Houbo desfiles militares, discursos solemnes e unha enorme participación popular que acompañou cada momento da cerimonia. Co paso dos anos, a festa foi medrando e incorporando novas tradicións. Entre elas destaca unha que emociona especialmente aos visitantes, o desfile da bandeira máis longa do mundo. Non é unha bandeira calquera. Está confeccionada colectivamente polos veciños e veciñas de Rosario, anaco a anaco, símbolo da unión dun pobo arredor da súa historia e da súa identidade. E mentres vos conto todo isto desde Vigo, non podo evitar pensar en cantos galegos e galegas atoparon na Arxentina unha segunda patria. Porque falar do Día da Bandeira tamén é falar das pontes invisibles que unen as dúas beiras do océano, dos soños compartidos e da memoria daqueles que levaron Galicia no corazón sen deixar nunca de querer a terra que os acolleu. Así que hoxe, desde esta esquiña atlántica chamada Vigo, enviamos unha aperta fraterna á Arxentina e a todos os descendentes da emigración galega que celebran con orgullo o seu Día da Bandeira.